Comunidade de Madrid, Banda Municipal da Coruña, e como mestre impartiu clases no Conservatorio Profesional de Música da Coruña e do de Lalín, en diferentes escolas de música como a de Vila de Cruces, Silleda, Agolada e Catoira. Na actualidade é músico da Banda Municipal de Santiago de Compostela. Por outra banda, Yael Fiuza Souto naceu no 1992 en Vila de Cruces e comeza a súa traxectoria musical aos 8 anos na Escola de Música Artística de Merza, con Luis Alberto González, Zamosa e Marcos Fernández Guzmán. No 2008 ingresa na Escola de Altos Estudios Musicais de Santiago de Compostela, onde prosiga a súa formación baixo as ensinanzas de Javier Simón. No 2014 finaliza os estudos superiores de trompeta no Conservatorio Superior de Música de Aragón con matrícula de honra, onde recibe clases de Arturo García, Rubén Márquez e Tamás Avida. Foi membro titular da Orquestra Xoves como a Jonde, impartiu varios cursos e masterclasses en centros superiores de grado medio, festivais e escolas privadas en España, Alemania e Sudamérica. En 2017 ten a plaza de trompeta na Orquestra Deutsche Oper Berlín, onde actualmente é asistente e solista. E dende 2021 é profesor adxunto de trompeta na Hochschule for Musik Hans Eisler, de Berlín. Dende 2022 no Jans Institute de Berlín. Benvidos os dous. Hola, boas noites. Hola, moi boas, que tal? Bueno, antes de nada, agradecer por contar ca nosa colaboración, que estamos aquí, para unha vez que ven Yael, poder xuntarnos para falar un cachiño. Cadro perfecto. No, moitas gracias, estamos encantados de estar aquí. Bueno, de compartir un cachiño con vos. Bueno, pois, se vos parece, empezamos xa coas preguntas. En primeiro lugar, quería vos preguntar onde empezou a vosa vinculación co mundo da música, neste caso tamén do mundo das bandas de música, debido a quen? A quen lle tedes que agradecer esa incorporación ou esa vinculación ao mundo da música? Bueno, neste caso, hai unha cousa en común que debemos os dous ao mesmo sitio, a Banda Artística de Merza, de feito. Empezamos os dous case ao mesmo tempo. Pablo empezou un ano antes que a min, correcto? Ti empezaches no ano 2000 na banda. 2001. A ti 2002. Eu 2002, certo, sí. Todo eso. A verdade, vos fostes ao certamen con Cap Kennedy. Sí, primer certamen de Pontevedra, salín ao país. Facía máis playback que outra cousa, pero claro. Para a banda salín. Eu empecé un ano despois. Entón, pois, no noso caso, pois, foi gracias á Banda Artística de Merza. Bueno, no meu caso foi, obviamente, gracias ao meu irmán, que era o único músico da familia. Hasta aquel momento. Creo que Pablo ten algún músico máis. Sí, algún máis hai. Eu foi tamén gracias á familia, pero de 6 irmãos, 5 tocamos na banda nestes anos todos. Agora xa non tocamos os 5, pero sí, meu abuelo tamén tocaba, meus primos tocaban, meus tíos tocaban. Entonces non me quedaba outra que ser músico, vamos. Sí, señor. Cando decidistes entonces que vos queríades dedicar a isto? Xo tiñades claro desde un principio ou tiñades un plan B, fostelo decidindo en función de que vos ibades formando, ibades descubrindo o mundo da música? Bueno, fomos un pouco, creo que gracias á banda, descubrindo un pouco que era a música, pero mentre estaba no instituto e por aí, nunca pensei que me iba a dedicar á música. De feito, a mí gustaba moito a arquitectura, eu quería estudiar arquitectura, pero cando empecé a ir a tocar por aí, empecé a ir á Xoven de Galicia, a conocer máis xente, salir un pouco de festa polas noites, conocendo, sabes, todo, por Santiago, por Coruña, ir a tocar por outras partes de España gracias á banda por aí, empezou a gustar de verdade a música, a conocer outro tipo de música, non só a de banda, tamén a da orquesta. Foi cando me decidín un pouco con 16, 17 anos a que quería facer a carreira de trompa e poder estudiar cos mellores profesores que se puidese e chegar o máis alto posible. Bueno, hai que darlle as gracias entonces a Banda de Merza, máis aos bares de Santiago. Pablo non se dedicou á arquitectura, senón habería edificios caendo por todos os lados. Pero, é broma. Seguro que farías un bo arquitecto tamén. No meu caso sería parecido, máis ou menos. Eu creo que así o punto de inflexión para min así máis grande igual foi a Orquesta Joven da Sinfónica de Galicia, a primeira vez que fun, que dixen, isto mola moitísimo, a verdade é que isto tocar aquí dá justo. E bueno, sí, o rollo que hai así entre os músicos e tal, e ca banda, pues, é como vivimos como nun mundo paralelo, casi, é dicir, o mundo dos músicos. De feito, eu cando tiña así algún amigo por aí, agora en Berlín, que non é músico ou tal, chamámoslle muggles, non? Como en Harry Potter, porque somos como casi todos nos relacionamos con xente do círculo. E así, no meu caso tamén, parecido a Pablo, eu quería estudiar física.
Mira como estaba esa cabeciña, que quería estudiar física. Pero a min, sí, nunca o tiven así 100% claro, nin tampouco sabía se iba a ser capaz de chegar a poder vivir da música, pero, bueno, nun momento dado, pois, decidín facer o superior, tamén cando acabei o bachillerato, e aí foi máis ou menos cando dixen, vale, ahora sí. Entonces diríades que foi un pouco o xermen que existía na banda xa e despois a partir de aí ver outros mundos, ver outros ambientes que vos gustaron, non? Diramos que Sí, foi sí, unha xuntanza desas circunstancias. exactamente. Diríades que vos sentiste... Perdón. Perdón, non. Por exemplo, cando empecé a estudiar aquí na Escola de Música, o meu primeiro profesor, que era de Merza, Luis Amosa, González Amosa, por exemplo, xusto por aquela época, pues, había sacado a oposición de profesor, logo pasei con outro profesor, que era primo de Pablo, Marcos, que xusto naquela época tamén aprobou a oposición na banda de Coruña, entonces, pues, digamos que incluso xente da banda, non? Pues, xa vías que había exemplos, ostras, pues, este sacou unha plaza, ten un funcionario para toda a vida e de músico. Pues, xa desde pequeno xa ves exemplos cercanos que dices, ostras, pues sí que se pode, non? No, además, creo que tamén que ver que do que empeza como un hobby que se pode convertir na túa profesión tamén anima, sabes, que ao final queres traballar de algo que realmente che gusta. Entonces eso tamén a min chamoume moito a atención e por eso apostei por eso. O sea, apostei por ser músico porque era algo que realmente facía porque me gustaba. Sí, a veces eu ainda penso xa, a veces págame por isto, de verdad. Porque... E hilando un pouco coa pregunta anterior esa, en que momento diríades que se converteu xa eso no voso traballo? No momento en que empezamos a ganar cartos, non? Sí, no momento que acabamos a carreira e sales do conservatorio e ves o que é a vida real dun músico, porque realmente nun conservatorio non te preparan para o que hai cando sales. Ti no conservatorio estudias o que che mandan, estudias, preparas probas e todo eso, pero unha vez que sales ao mundo real é totalmente diferente, ves que vas a unha prova, son un montón de xente para unha sola plaza, e creo que aí cando empezamos a facer bolos con orquestas, con bandas municipales, cando empezas a dar clases en escolas de música para poder ganarte un pouco a vida e poder empezar a estudiar non realmente onde queres, senón a formarte para conseguir o teu posto de traballo, eu creo que aí é cando se convirte un pouco tamén no noso medio de vida. Sí, sobre todo cando empezas a ver que podes ser independiente, ganar cartos, bueno, ter unha vida sin axuda dos pais, pues solamente ca música. Dices, bueno, cando empezas xa a poder vivir, pues, digamos que aí, non? Xa consideras que eres un músico profesional. E antes de chegar a poder vivir da música, tivestes outros traballos ou profesións diferentes ou relacionadas coa música? Digo, autónomos, traballadores por conta allea ou algo de prácticas, voluntariado? O único traballo que tive fora da música foi este verán no Galaico Brass Festival detrás da barra. Foi a primeira vez que tive un traballo que non fora música, que non fora tocar o... Deso falaremos despois. Eu non, agora non sei. Eu nada. Nunca traballei de outra cousa que non fora relacionado directamente coa música. Que parte, eu sei que en todas as bandas non funciona igual, pero na banda de Merza, acordo menos, con 9-10 anos que empezamos a tocar, xa ganábamos algo de cartos. É dicir, obviamente, non é necesario, non é suficiente para vivir, pero, bueno, pues, digamos, nos vamos aprendendo os trapos, por tocar, pois, remunérannos. Entón, pois, desde aí xa vai ligado casi hasta hoxe. Para o traballo que tedes, para o emprego actual, que formación necesitades? Bueno, precisades, evidentemente, o superior, pero diríades que fai falta outro tipo de formación, outro tipo de cursos, másters, asistencia, pois, non sei, tocar en diferentes formacións, o currículum, como influye todos eses factores? Eu creo que a experiencia de tocar en moitos grupos distintos axuda sempre a poder tocar nunha orquesta ou nunha banda. Xa sempre todo o que sea tocar con xente distinta, de diferentes culturas, diferentes tipos de música, sempre axuda a entender a
a escritura que hoxe en día se fai, no meu caso, na banda de música, vamos, porque non se toca o mesmo ahora que fai 25 anos. Hai unhas obras moito máis diferentes e todo o que, sabes, todo este traballo que faz de ir a tocar con diferentes agrupacións, eso non se fai, bueno, nun conservatorio, nin moito menos. Bueno, no meu caso, para a miña plaza que ganei non necesito ni siquiera o título superior. O sea, o único que necesitei foi unha prueba de que un DNI, un pasaporte, unha prueba de que son unha persona física e que teño unha residencia fiscal e pouco máis. Quero decir, no, pero non necesito un título que acredite, simplemente na prova tes que tocar e xa está. E despois no ano de prova tes que demostrar que sabes tocar con outra xente. Que iso, bueno, sea atar a gran, por lo menos en España, que foi onde eu estudiei, que é iso, é gracias ás bandas, que eso sí que me dou conta, que sobre todo a xente que está no estranxeiro, que están por Alemania ou tal, a xente sobre todo que ven de Valencia e de Galicia, saben tocar en conxunto moito mellor. Por haber aprendido a tocar un instrumento con xente de arredor. É dicir, eso fai unha diferencia bestial. O sea, no día de mañán, eso é unha animalada. Eu teño alumnos ahora lá, pues, sobre todo a mellor alemáns ou así, que non empezaron a tocar nunha agrupación, que empezaron eles solos, con clases de instrumentos e xa está, mi madriña. Hai cousas que eu non sei explicar, que parece mentira que non as entendan ou que non as escoiten. Nós temos esa sorte, non? Que empezamos a tocar o instrumento de forma intuitiva, empezamos a dar os pasacalles, a min dicíame, ti sigo o paso, ti mira este señor daqui, que este se leva sempre o paso, o resto fai o que poidas. E así aprendes a tocar de forma moito máis natural, intuitiva, escoitando, repetindo, que é como debería ser. Sí, é algo que temos interiorizado desde nenos. Que estudiar solos está moi ben tamén. Quer dizer, aprender a tocar un instrumento, a estudiar solos está moi ben, pero sí que notase moito o que dilla el. Xente que non aprendeu eso de pequeno, que lle costa máis o de adaptarse a tocar en grupo. Eso sí que é certo. É que para tocar, para ter un traballo, no 97% dos casos tens que tocar con xente, con outra xente. Entón é importante saber como tocar con outra xente, porque iso é o que che vai dar un traballo e iso é o que vai facer que a xente queira traballar contigo. E bueno, esa é unha asignatura pendiente do sistema educativo, pero que, por exemplo, no caso de Galicia ou de Valencia, as bandas pois cubren esa deficiencia con creces. Entón, ao final estaríamos falando dunha formación mixta entre a formación reglada e a formación despois que se pode dar nun contexto dunha banda ou dunha agrupación máis así local. Sí. Vamos a falar ahora un pouco do ámbito laboral. Diríades que é unha opción real de emprego na actualidade? Cal é a vosa percepción sobre as oportunidades laborais que existen actualmente no voso campo profesional? A ver, eu creo, sinceramente, agora que sí que vai haber unha opción real de traballo, porque fai 20-25 anos, cando tanto naceu a Real Filarmonía como a Orquesta Sinfónica, apareceron un montón de agrupacións en toda España, claro, houve un boom donde todos os que eran músicos casi tiñan traballo, fai 20, 30, 40 anos. Ahora vai chegar un punto onde todas esas plazas van volver a salir a concurso, porque a xente tamén non quere traballar toda a vida, teránse que ir jubilando. Entonces, creo que vai haber unha opción real de traballo. Certo é que hai moitas xeracións para atrás de músicos. É dicir, vai haber moita oferta, pero vai haber moitísima demanda. Entonces, por eso, unha opción real é, non todos podemos optar a tocar nunha orquesta sinfónica na Ópera de Berlín ou donde sea, nin na Banda de Santiago, non podemos poñernos esos límites. Hai moito máis traballo musical que tocar nunha banda ou tocar nunha orquesta. Quer dizer, que podes facer un quinteto, podes facer un cuarteto, podes ter grupos de música que non sea clásica e ganarte a vida igualmente. Sí, correcto. Bueno, de feito, xa seguimos falando despois, pero vou así orientando un pouco a idea do festival que organizamos era dar visibilidade a eso. Quer dizer, que un chaval que está tocando instrumento na banda, que a veces, pois, ao mellor pode pensar que a única forma de ganarse a vida de mañán é ou aprobar unha oposición ou unha plaza nunha orquesta, non? E nós, por exemplo, a través do festival o que queremos é un pouco dar visibilidade a toda esa xente, todos eses grupos
que fan diferentes estilos e que viven deso. Incluso hai charangas que ganan un sueldazo ao mes, o sea, un sueldo moi digno ao mes, facendo charanga. É dicir, todo o que se faga con calidad, con cariño e con dedicación, ao final dá resultados. É dicir, podese vivir da música de moitas maneiras. E é importante non cerrarse as portas, o que di Pablo, non cerrarse as portas de dicir, bueno, pois hai que aprobar unha oposición ou a Praza Orquestas non nada. Non, hai moitas opcións. Certo é que tamén vivimos con esa mentalidade porque nun conservatorio é o que nos prepáranos para iso. Prepáranos para aprobar unha oposición ou para ganar unha plaza nunha orquesta ou nunha banda. Non se nos prepara para o que realmente hai cando sales de aí. Bueno, eu hasta nin de acordo estou con eso, que nun conservatorio internacional, porque o que fase, o 90% do tempo é ler obras e repertorio que non vas tocar nunca en ningún sitio, pero bueno, eso xa é un tema aparte. Unha recomendación. Pídovos unha recomendación que lle daríades a alguén que está plantexando seguir polo mundo da música dentro dunhos anos. Que toquen moito con moita xente, que fagan todo o que poidan. Sí, con cantos máis grupos diferentes se toque e máis música de diferentes estilos conozca, máis fácil vai ver a salida laboral, sobre todo. É ser creativos, que facer o que guste, facer o que sei, que se me gusta o flamenco, pois busco unha maneira de facer flamenco ca trompeta ou o que sea, é dicir, facer o que che gusta. Claro, non pensar que é un fracaso non tocar na orquesta na Filarmónica de Berlín. Claro, é dicir, aí tocan 60 ou 70, e no mundo somos algúns máis. Non, pero sí, eu creo que unha recomendación sería facer todo o que se poida, sobre todo con gusto. É dicir, proxectos, que sei, cámara. De feito, ahora Pablo recordoume, fai un cacho, que eu non me acordaba. E nós tivemos un quinteto, eu que sei, no ano 2003 ou... Sí, o primeiro quinteto que... A primeira vez que toquei en un grupo de cámara foi con Yel. Sí, teníamos 10 ou 11 anos. Pero, eu que sei, non me acordo ni que tocábamos. Eu creo que tiñamos un arreglo da canción de Doraemon que fixéramos nós. Sí, xuntamos os 5 aquí e tocamos. De feito, 4 dedicámonos á música. Adrián tamén. Non clásica, pero... Bueno, sí. Pero, sí, é dicir, é unha forma de... Eu recomendaría iso, facer todo o posible por tocar con xente, aprender de outros, compartir. E escoitar. Sí. Moi ben. Isto creo que xa é unha pregunta obvia, pero se botades a vista atrás, hacia o momento no que vos decidistes dedicar a isto, valeu a pena, non? Sí. Claro. Eu, pola miña parte, sí. Sí que valeu a pena, sí. Sí que é certo que fai moitos anos eu quería tocar a trompeta cando empecéi. Eu a trompa. Decía, me cago en diola. Saliron vos instrumentos cambiados. Meteron unha trompa porque era o que facía falta na banda. E aí sí que me estaba doído, pero non me arrepinto nin deso tampouco. Eu agora a trompa non cambio por nada. Pois eu a trompeta sí que cambiaba pola trompa ainda. Sí, polo arupión. Vale, pasamos entonces se os parece, a segunda parte, xa un pouco máis centrado nas iniciativas culturais. Diríades que é difícil, bueno, non diríades que é difícil, sino como empezastes a plantear unha iniciativa cultural como, por exemplo, Galego Brass Festival? Por onde comenzastes? Que planificación previa tivestes? Como lograstes os apoios sociais? Subvencións? É necesaria subvencionar este tipo de actividades? Se non hai unha subvención detrás, é imposible facelas. Que opinades sobre todo isto? Bueno, a ver, isto naceu... Por onde naceu? Naceu un pouco gracias a... Bueno, gracias á pandemia. Foi na pandemia que estábamos aburridos porque non se podía tocar, non se podía facer nada, a actividade da banda estaba parada, e ele estaba aquí porque en Alemania non tocaban. Xuntámonos e empezamos, a pensar que, ostras, aquí en Galicia hai un nivel de metal espectacular. Porque iso hai un nivel, gracias ás bandas, moi alto. E quixemos facer un pouco un festival non só para que a xente de aquí conocese aos músicos que van vir ao festival, senón tamén para que eses músicos conocesen o que hai aquí en Galicia. E a verdade, foi tomando un café e mandándolle un mail aos Nocil Brass, porque foi así, mandámoslle un mail a Nocil Brass a ver se eles
estaban libres, se querían vir, dixéronnos que sí, e a raíz de todo eso foi cando empezamos a organizar, bueno, o primeiro que organizamos foi que profesores van vir, e que grupos, e que días. E a raíz de todo foi... Sí, eso foi de cantada total, o sea, eso foi de 0 a 100. Quedamos en principio para tomar un café, estaba Pablo, mas estaba Iago Molina, que é outro rapaz de Merza, e nada, foi así, en plan, había que facer un festival de metales aquí en Merza, foi, está o de percusión, que éramos facendo un achedano, está o de saxo, que non sei que, metales, con tantos metales que somos en Merza, que salimos por aí e que temos traballo, ostras, pois había que facer algo de metal tamén. E foi así de cantada total, estes, sobre todo, bueno, Iago máis Pablo decían, hai que empezar xa a lo grande, con un Acid Brass, eu dicía, vos estades mal da cabeza, eso é unha animalada, porque igual nos metemos aí un pufo que ao mellor non salimos máis. Pero despois, claro, despois tamén tiñan razón. Ou empezas a tope ou senón, a veces é mellor empezar a tope. Entón empezamos polo máis gordo que se nos ocorreu e a partir de aí, pois, bueno, pois a partir de aí aprendimos moito, porque non tiñamos nin idea. Claro, nos de organizáramos algún curso con xente de por aquí, da banda mismo ou así. Sí, eu nada. Pero, claro, nada que ver con que che cheguen aquí 100 alumnos e 700 personas para ver a Acid Brass en plena pandemia, donde hai que deixar 1,5 metros en cada un, firmar uns papeles de consentimiento. Era moito jaleo. Se non, hasta chegado o día, non lle... O tema tamén de mover capital, que eras que non, pois, ostras, pois hai que mover os cartos pois, das entradas, logo os cartos dos cachés dos artistas. Se non tens nada de experiencia ao principio, vai ser un pouco intimidante, casi. Claro, eso, o máis difícil era o que comentabas, tío, o tema de axudas, de institucións ou de empresas privadas foi nos o máis complicado. Porque, claro, era a primeira vez que íbamos ir con algo axunto calquera institución que eles no Acid Brass ou o quinteto de cos pedriños, quer dizer, vai dar igual. Eles o que queren é un resultado, que a xente este contenta co que vas poñer no escenario, e listo. E así que nos foi... Claro, para conseguir financiación, é dicir, nós, como nadie que somos, é dicir, non somos ninguna... non somos nada. Somos dúas personas. Claro, a partir de aí, con un proxecto tan ambicioso dun presupuesto tan elevado, intentar conseguir medios, pues, realmente telo que plantear dunha maneira que realmente pues, o político ou, as personas que financian ou que axudan que vexan realmente que vai ter un impacto social. Claro, nós cando a primeira vez que botamos as contas de todo o que costa, o primeiro que fixemos foi intentar que sea autofinanciado por nós, tanto coas entradas, como as matrículas do curso, como poñendo un punto de venta de camisetas, de bocadillos, do que fora, para que o que decía el, que non quedara un pufo, porque ao final se queda un pufo que non poñíamos éramos nós. Entonces eso sí que foi máis complicado. Certo é que despois empresas privadas da zona nos apoyaron, as institucións tamén, ao final hai subvencións para todo este tipo de festivales, sabes, que nese caso tuvemos sorte. Sí, pero bueno, o proceso máis ou menos foi ese. Primeiro foi organizar todo a nivel mental, é dicir, organizar todo con todo o lujo de detalles, é dicir, xa un ano antes imaginarnos incluso todos os detalles posibles, é dicir, vale, vai haber unha carpa ou non, ou vai haber un palco, onde vai ser todo, onde van a aparcar os coches, cando veñan os concertos, onde van a ser as comidas, como van a ser os horarios, logísticamente vai haber tempo para que os alunos coman ou van... Bueno, pues organizar todo a nivel mental, poñerlo todo nun papel, é dicir, fixemos un dossier dunhas 50 páxinas ben feitiño, que bastante tempo nos levou, tamén para presentar un produto, pois é un produto que non existe da nada, e que o político de turno ou a empresa de turno que pode resultar interesante, pois primeiro todo eso, se foron meses de traballo, organizar todo, digamos, a nivel mental, a idea, plasmala sobre un papel, e logo pois xa empezamos a facerlo en realidad, pois a chamar a xente e tal, e así. Pero tamén hai que decir que foi nos tamén máis fácil porque ya el como está por aí nunha orquestiña que non conoce nadie, ten un montón de contactos en Alemania. Ao final este colle o teléfono, chama e non hai que lle digan que non.
Non sei por qué. Ten pouca labia tamén, entón. No, bueno, claro, sí, é verdad que teño contactos e tal, pero bueno, eso non fai todo, é dicir, tampouco teño todos os contactos. Vamos, realmente con eso non faz nada, porque logo os contactos sí veñen, pero despois teñen que quedar contentos, non? Porque se che dan tamén mala fama ao festival, non volve ninguén. Claro, ten que ser, aparte dos contactos, que lle parezca atractivo o festival. Quero dicir, que sea un sitio onde van estar cómodos, onde van facer boa música, que eso non había duda de que iban facer. É onde queren volver de vacacións. É onde queiran volver, que eso é o que nos que queiran volver, inda que sea, de feito pasou este ano, que houve moitos profesores do ano pasado que viñeron a ver o festival solo por estar aquí, comer aquí, ver os conciertos da noite, tomar algo con todos e volver a estar cos alumnos do ano pasado. E un pouco, supoño que será a partir de planificación e a partir de todo eso buscar a continuidade do festival, xa non desde o punto de vista dos alumnos, sino de que os profesores tamén queiran que falen, que entre eles o millor digan, pois sí, estuvo moi ben, estuvo super ben organizado, a verdade que o nivel dos alumnos moi ben. Supoño que será un pouco mezcla de todo. Para a parte das institucións, como abordastes? Como se aborda un proxecto destes frente a unha institución para conseguir financiación? Coller o mail e escribirlle e petar en todas as portas que había. Sí, sobre todo intentar xuntarnos, non? Xuntarnos ca xente que reparte o... No, a ver, gracias tamén a que estamos metidos na banda, e a banda xa ten os seus anos, sí que conocen a banda, os políticos, as institucións, tanto de Pontevedra como a Xunta de Galicia conocen a banda. E gracias a iso, que tamén estamos na directiva da banda, xa temos ali, pois xente, sabemos a quen, a que porta petar e a que correo enviar a información para que nos poidan atender. Despois que nos atendan ou non, depende deles tamén. O sea, nós podemos enviar o mellor proxecto do mundo que se eles non ven atractivo, por quen seas, dalle igual. Bueno, a verdade que neste caso hai que decir que tanto o Concello de Vila de Cruces como a Xunta de Galicia fomos a contarlle un pouquinho o proxecto, explicámoslle o proxecto e nos dous casos apoiaron totalmente desde o primeiro momento e mostraron total interés. É dicir, nese aspecto, a verdade que supoño que tivemos sorte, non sei se é o normal eso, pero, bueno, nese aspecto non temos ninguna queixa. Non, todo ao contrario. De feito, esperamos que nos sigan apoiando todos os anos. E agora, unha vez que organizastes todo isto, que vistes todo o que fai falta, que coñecementos diríades que precisades para toda esta parte de xestión, que ao final tamén é parte musical? Estes coñecementos diríades que os tivestes durante a vosa formación, os obtivestes por outros medios, ou foi un pouco proba e error? Pois creo que é dos que vemos de outros festivales, ves como funcionan, pero a maioría das cousas que aprendemos é facéndoas. Ensaio e error. Sí, facémolas, non funcionan, o ano que ven volvemos a facer e a ver se funcionan. A ver se sabe mellor. A maioría das cousas que nos equivocamos o primer ano, que foron un montón, o ano seguinte tamén nos equivocamos un montón, pero moitas acertamos gracias a que nos equivocamos o primer ano. E ao final aprendemos, creo, por eso, por ensaio e error. Non quedou outra. Sí, totalmente. Eso de formación... Botades un pouco en falta eso na formación? Sí, pero a ver, tamén entendo que nun conservatorio non nos van preparar para estas cousas. De feito, hai cursos para a xestión cultural e iniciativas deste tipo que xa te preparan para poder organizalas. Pero sí que é certo que eu boto en falta, non doeríame menos a cabeza se soupese levar isto de outra forma, se soupese levar ben. Claro. Ao final tens que estar pendiente de 1000 cousas que se souperas gestionar non estarías pendiente de tantas. Sabes, cada un tería o seu ámbito. Nós temos sorte que somos cerca de 30 personas na organización, pero moitas veces pecamos diso, de que como somos 30, pero ningún sabe gestionar isto, e todos queremos facer todo. Claro. E é un pouco, sí que botamos en falta, sí. Claro, refírese que nós en Merza temos moitísimos colaboradores e colaboradoras que nos axudan desinteresadamente a semana do festival
Pero a verdade é que esa semana, pues, o primeiro ano parecíamos 30 galiñas sin cabeza. É dicir, íbamos correndo dun lado para outro, pero non... A onde vas? Non sei, pero hai que ir a unha obra que facer, non? Pero claro, era... A verdade é que sí que nos falta moita... Pues, bueno, formación non temos ninguna. Falta moita experiencia. O segundo ano houve cousas que fixamos mellor, pero bueno, ainda así, pues claro que non temos... É dicir, que empezamos... Eu, por lo menos no meu caso, Pablo sí que dijo, home, pois estar na directiva da banda ou tal, xa tes outro tipo de trato. Sí, con... Pero o que é cero patatero. Xa empecé así de repente a... Vale, eu teño que organizar un festival. Mi madriña. Cantas cousas. Temos unha pregunta nas redes que criterios hai para escoller os profesores? Según os vosos gustos, os que estén de moda, un pouco os contactos que teñades... O primer ano foi un pouco por os millores que nós pensamos e os que conocíamos entre varios da organización. Para o segundo, pedimos xa a opinión do alumnado. Fixemos un enquixo ao final do festival onde lle preguntamos que profesores querían que viñasen a seguinte edición, que grupos tamén. Certo é que nós traballamos e moito e pensamos en que hai que equiparar, porque sí que pecamos niso de traemos moitísimo profesorado masculino, casi todo, pero tamén porque, claro, no mundo do metal, todos os que nos dedicamos ao metal vemos que é un sector moi masculinizado, moitísimo. E nós estamos traballando intentando equiparar eso. Entonces, eso, este ano queremos milloralo. Sí, o primeiro ano xa intentamos facelo equilibrado, pero resultou totalmente imposible. É dicir, ou non hai, ou estaban collidas, sí, ou estaban por moi encima do presuposto que manexábamos. Pero sí que é verdad que o tema dos profesores, sí que, aparte do que Pablo, que buscamos sobre todo a calidad artística e tal, sí que é verdad que nos enfocamos máis hacia un perfil concreto, que é, sobre todo, músicos máis ben tirando a xóvenes, non? É dicir, un pouco máis que poderan empatizar co alumnado, non? E sobre todo, o segundo ano xa buscamos tamén máis o perfil, bueno, primeiro tamén, de músicos que son moi bons, que están facendo unha carreiraza e que non son moi reconocidos aínda na nosa zona, non? Pois foi o caso, por exemplo, do profesor de trombón André Melo, que é un trombonista portugués, moi cerquiña de Galicia, que é unha barbaridade, o tipo é solista na Ópera Cómica en Berlín. Pois é un tipo que, por exemplo, na Península Ibérica non se conoce prácticamente nada. Profesor de trompeta, Manuel Dávila, un trompetista galego, que é trompeta solista na Orquestra do Norte de Holanda, que é un tipo que toca a trompeta bárbaro. Tamén, pois é un tipo que ao mellor aquí, na miña opinión, non se lle dá o reconocemento ao mellor que debería, non? Máis exemplos. Marcos García Vaquero, trompeta solista da Orquestra do Teatro Real de Madrid, que, bueno, é un dos meus mellores amigos, pero aparte deso, é verdad que, ostra, un tipo que todo o mundo flipou, todos os alumnos fliparon pedagógicamente ese home as cousas que sabe. E nadie o conocía. E nadie o conocía, nin siquiera escoitaran o seu nome. Entonces, sí que é verdad que sí que vamos un pouco enfocados no profesorado a ese perfil. E, bueno, aparte de buscar un perfil así nacional, bueno, digamos, Portugal, España, que non sexan moi conocidos, sobre todo, para que a xente de aquí sepan que esta persona soleu de aquí, mira que carreira fixo. Aparte disso, pues, tamén pues, buscamos profesores tamén de máximo nivel, é dicir, e sobre todo emerxentes. O primeiro ano tivemos músicos da Concerquebao, que son todos noviños, dunha edad moi xoven, unha mentalidade bastante diferente, non? Digamos, as vellas glorias, non? Entonces, son personas que están na cresta da ola ahora mismo, que decir, están na cúspide, pero son un perfil diferente, pues, por exemplo, o que se leva escoitando nos últimos 30 anos, que era un pouquiño, por exemplo, o meu problema. Eu, cando fun a cursos de trompeta e tal, aprendi unha barbaridade en España, pero é verdad que sempre eran os mesmos profesores. É dicir, desde fai 20 anos. E sempre hai moito que aprender deles. Pero é verdad que, ao ir hacia fora, si que ao mellor deime conta que me faltaba un pouco máis de visión periférica, ou que había moita xente moi interesante, moi interesante, que eu non conocía, non, que eu non sabía nin que existían. Entón, pois, un pouco a idea do profesorado é esa combinación de elementos, non? Esa combinación de circunstancias. Pero eu creo que moi enfocado a ese perfil de
personas moi non suficientemente reconocidas. Está ben. Con respecto, ahora que falaches de Alemaña, España, ves algunha diferencia neste ámbito, na organización deste tipo de actividades, cursos, na promoción? Sí, que en Alemania é máis caro. No, a ver, eu creo que festivales así deste tipo como o que facemos aquí, eu creo que alá non se fan. Creo. É dicir, tampouco estou moi posto, é verdad, pero creo que non se fan. É dicir, aquí os festivales van moi ligados á cultura popular, van moi ligados, pois eso, á cultura das bandas, a cultura popular en xeral. É dicir, bueno, mesmo Merza é unha barbaridade como nos axuda a xente. A xente danos as casas para que demos clase nelas. É dicir, casoplones de pedra, que son unha maravilla, danos as casas e non contentos con cedernos as casas para que den clase nelas, ainda fan todos os días dulces e café por rapaces e tal, totalmente de forma desinteresada. Eu non me imagino eso pasando en Alemania, por exemplo. É dicir, a mezcla cultural aquí é, non sei, é moito máis auténtica. Quizás o Centro de Europa é un pouco máis, todo máis separado, non? Profesionalizado por un lado e polo outro lado, pois xa, familia e amigos. Pero esa mezcla que temos nós, ou que hai aquí na Península Ibérica ou nos países latinos, non creo que o Centro de Europa non calzaría moito. Temos outra pregunta tamén das redes, que é como xestionan... No, perdón, que vos comenta ese profesorado do nivel que observan cando están aquí? O sea, este profesorado que ven de fora, que ve aquí? O nivel do alumnado. Sí, o nivel do alumnado. Quedan, eles, bueno, o que comentan sempre que acaban, que o nivel é moi alto, bueno, que habrá de todo sempre, pero eles comentan que o nivel é moi alto, xa non só en Galicia, senón en España, dos alumnos de Vento Metal. De feito, vese nas xoves orquestas de Europa, tanto na Mahler como na Holstein, en estas todas, o metal casi é todo, na maioría do porcentaje, é español. Hai outra pregunta que... Bueno, espera, que respecto a esa pregunta, hai unha cousa interesante, que o ano pasado viñeron os Nocilbras e deron clases tamén. Que estes, bueno, para que non os coñeza, son os dioses do vento metal, é dicir, non teñen competencia, en realidade. Conseguimos que deran clases, cousa que tampouco solen facer, pero xusto como era ano pandémico, cadrou que tiñan aí datas libres e tiñan tempo e tal, e deron clases. Pero claro, como eles non querían tampouco dar clases individuales, porque era moito, bueno, era moito tempo para eles, entón puxámoslos a dar unha especie de seminarios e mezclábamos por xente de diferentes instrumentos con cada profesor. É dicir, ao mellor estaban 15 ou 20 alumnos e alumnas e con cada profesor de Nocilbras. Entón facían cousas de improvisación, de tocar de orella. E sí que é verdade, ao acabar o seminario a min comentaron varios músicos de Nocilbras que nunca viran eso. É dicir, que nunca, hasta ese momento, nunca viran rapaces tan pequenos que foran capaces de pillar as cousas tan rápido do oído, de afinar, de tocar en conxunto, sin coñecerse, e tocar en conxunto tamén de forma tan intuitiva, sin partituras e sin nada. En ese aspecto sí que quedaron flipando. E iso é, digamos, é o que me refería ao principio, dese regalo que temos todos os músicos que empezamos a tocar nunha banda. Un pouco esa formación que sale a relucir. Outra pregunta. Como xestionades que haxa participación de profes galegos nun festival de tanto nivel? Nos intentamos que haxa profesores da terra nas dúas edicións que levamos. De feito, estuvo Ricardo no trombón, Estefanía na trompa, Manuel na trompeta. Sí que é certo que basámonos un pouco máis para os profes titulares, que son os profes que están toda a semana, en que sea xente de por aquí, que sea xente da terra ou xente de España. Pero sí que, intentamos sempre que veña, que haxa profesores de máis de Galicia. No Vento Metal hai un nivel, antes dicía de España, pero en Galicia o nivel de metal é moi alto. Sí. É dicir, intentamos que este equilibrado tamén, é dicir, tampouco queremos isto que se convirta nun festival de solo de galegos para galegos, é dicir, interésanos que haxa as dúas caras da moneda, é dicir,
que veña tamén outra xente ca que podamos compartir, non? Ca que podamos compartir experiencias, coñecemento, etc. É outra cultura tamén. Entonces, pois, claro, é importante as dúas cousas, que se lle den visibilidade aos profes galegos, non? O que eu dicía tamén ao principio, esta xente que aínda non ten o recoñecemento que merece, que son daqui, pero tamén, pois, eso, é importante mesturalo e non ir solamente nunha dirección, non? É quedarnos, convertirnos, por exemplo, pois eso, nun festival que de galegos para galegos. Non, queremos integrar a todo o mundo. Vale. Como valorades tamén vos o equilibrio que pode haber o mellor entre concertos, parte de formación? Que pensades como ten que ser un festival deste tipo? Darlle máis valor ao mellor a concertos, a que os alumnos escoiten ou a que teñan directamente as clases? Creo que démoslle unha valoración equitativa tanto aos concertos como á parte pedagóxica. Cando pensamos no festival, pensamos nas dúas cousas ao mesmo tempo, de feito, pensamos en facer un curso pedagóxico do nivel máis alto que se poidese, pero tamén nos parecía interesante que viñesen grupos a facer os concertos, xa que unha parte importante da nosa educación escoitando a diferentes músicos, non só recibindo clase e nos tocando, senón escoitando grupos diferentes. Claro, é unha mestura das dúas cousas, non? Porque, sobre todo, usamos os grupos que veñen a tocar para que den clases tamén. É dicir, o máis importante é crear unha combinación que para o público, para o alumnado, sea motivación. É dicir, o máis atractiva posible. Que vexan un concerto e que digan, buah, eu quero ser así de maior, ou eu no futuro quero facer isto. Entón, é que o día seguinte pola mañán que esa persona que estaba ante no escenario lle explique, non? Como traballa, como chegou aí. Certo é tamén que a nós o que máis un pouco non nos tiraba para atrás, máis medo nos daba eran os concertos da asistencia do público, porque claro, había concertos, por exemplo, de jazz. En Merza nunca houve un concerto de jazz. Eu cando subiron ali ese día un cuarteto de búlgaros, un trompeta, un contrabaixo, un batería e un piano, e vin aos señores que toda a vida, mas as señoras que toda a vida viñan vela banda, dixen mi madriña, a ver se aguantan 5 minutos. Quero dicir, quedei contento porque ao final aguantaron hora e media de concierto. Non era jazz este que che poñen en radio 3 o domingo pola mañá. Non era fácil de escoitar. Era fumada. Estuveron hora e media escoitando ese concerto e quedaron contentos. Quer dicir, houve, obviamente, dicían, menudo tipo de música nos poñedes, pero a xente non se levantou e marchou. Vale. E xa que isto está organizado pola Federación de Bandas, estes profes que veñen de fora conocen as nosas bandas, conocen o mundo musical que hai en Galicia, que opinión teñen delas? Bueno, nos obviamente no festival sempre, hasta ahora foi así e queremos que siga sendo, integramos a banda de Merza, é dicir, para nós é importante que se vexa, é moi importante que os profes que veñan que vexan o traballo tamén que se fai aquí durante todo o ano, durante, neste caso, 194 anos. Por eso, para nós, o concerto da banda é un puntal do festival e usamos tamén ese concerto para que haxa solistas de talla internacional, como foi o ano pasado. Por exemplo, fixemos un concerto de solistas que foi unha auténtica animalada. É dicir, unhos solistas dun nivel que... Bueno, de feito, un deles ganou o segundo premio RD un mes despois, de trombón. É dicir, trombón solista filarmónica de Múnich. Bueno, e para nós é importante que eles conozcan a banda e tamén para nós que a banda toque con eses solistas dese nivel. E a verdade é que este ano eu falei con moita xente ao final de semana e moitos alumnos do festival, alumnos e alumnas, dixeron que o concerto que máis lle gustou foi o da banda. E sabes, moitos dicen, como son a banda deste pueblo, non? É dicir, moitos flipan, sobre todo os que venen de fora, os que venen de Sudamérica, ou incluso o chaval este que veo de Alemania, decía, pero isto de verdad que isto é unha banda daqui dun pueblo, isto é un animal. Claro, chama a atención que xente que non estudia música se encerra un viernes á noite ou un sábado á tarde para ensayar o repertorio de o Grondal de trombón para tocar un día ali unha hora. E que sobre todo que son así. Sobre todo que son así. Bueno, xa che digo, de feito, para moita xente foi o concerto favorito do festival
polo nivel da banda e pola calidad, bueno, pola calidad do programa ten e tal. Entonces, para nós é un elemento imprescindible. É dicir, que a banda este integrada no festival e, sobre todo, que a xente que vende público que vexan que isto existe e que vexan de onde sale non esta tradición e de onde sale Sí, que vexan sobre todo eso, a tradición musical que hai xa non só en Merza, senón en Galicia, porque moitos sí que lle chama a atención que haxa máis de 100 bandas en Galicia, sabes? Bueno, pois non sei se hai algunha pregunta máis por aí polas redes. Por a miña parte, non teño máis preguntas. Non sei se queredes comentar algo así a final. Algún alegato final. Algo que quedara por aí en tinteiro. No, eso que non centrarse solo do que falamos na primeira parte, non centrarse solo en estudiar o que nos mandan no conservatorio, senón abrir a mente e escoitar todo tipo de músicas e facer todo tipo de grupos que se poida. Todo o que se poida tocar con xente, benvido sea. Bueno, Sí, non, vamos, o conservatorio está ben que os haxa, pero vamos, está nos luz do que debería ser, na miña opinión, na miña humilde opinión. Realmente eu creo que a maioría dos músicos, todo o que aprendemos e os músicos que nos dedicamos a isto, aprendémoslo fora do conservatorio. E sobre todo, cada un ten que saber sacarse as castañas do lume e o máis importante é iso, xuntarse, para min xuntarse con xente, sobre todo ir a concertos, escoitar música, iso é, vamos, eu é a lucha que teño no día a día cos alumnos no conservatorio, que eu a veces digo, pero vos sabedes onde vivides. Estamos en Berlín, podedes ir, hoxe tedes 10 concertos para elegir. Realmente aí onde aprendes, tocando, escoitando tocar e compartindo experiencias. bueno, pois moitas grazas pola vosa participación. A vos, A vos. Recordar que mañá ás 7 estaremos tamén en directo con Sabela García, directora técnica da Real Filarmonía de Galicia, para a charla de Dirección Técnica e Xestión Cultural. Perfecto. Aí estaremos. Vale. Grazas. Cerramos. Sí, supoño.